A tarde, 24 minutos, seguimos en directo aquí na Hora Galega e a verdade é que a imaxe que recollemos no cemiterio de Belesar en Vilalba é impresionante. Mirade, desfixeron todo e máis, porque vaya a que causaron neste pequeno cemiterio mármores das lápidas fendidos en 1000 pedazos. Xa din os veciños dali que iso, como estades vendo nesta imaxe, non se fai a puñadas ou a patadas. Tiveron que levar ferramenta e, ademais, traballar duro. Non só as lápidas, tamén reventaron cruces dese cemiterio, tiraron xardineiras, outro tipo de xarróns, todos os adornos florais, non deixaron absolutamente nada. E aínda por riba, isto pasou na noite do domingo, na madrugada do domingo, din os veciños que os vándalos puideron entrar en motos porque hai rocío marcado no propio chan do cemiterio do Campo Santo, pois varias marcas como se estuveran facendo incluso algún que outro trompo. Dende logo rompe o corazón ver cousas así. Nos hoxe puidemos estar cos familiares das víctimas que están aí enterrados e das víctimas dos nichos desfeitos. Están completamente destrozados. Mirade, Miriam, por exemplo, ten ali enterrado o seu irmá e dixo que todas as velas e as flores que ela lle deixou ali con todo o seu cariño apareceron completamente desfeitas. Pero Pili, por exemplo, tamén atopou o osario do nicho da súa nai aberto. E falannos de algo que xa nos parece o último, que un cativiño que está ali enterrado e tiña xoguetes diante do seu nicho, pois que apareceron completamente desfeitos, feitos anacos. Dende logo están todos que non dan creto, din que non saben que tipo de monstro ou monstruos pode estar facendo isto nun Campo Santo e dende logo o único que piden é que se atopen pronto os culpables. Hoxe asistimos a un novo caso de vandalismo aquí na parroquia de Belesar, no concello de Vilalba, onde máis doe, onde descansan os nosos seres queridos nun cemiterio como este. Chamoume unha veciña se sabía o que pasara no cemiterio, e eu dixenlle que non, e vin aquí e encontreime con isto. Tiña o santo e os xarros rotos. Aí fai un aniño que morreu a señora e abriron a huesera. E non é plato de bon gusto para naide. Pili, neste caso, pois esta é a tumba da tua nai. O 5 de abril foi o seu aniversario, deixamos aí as flores todas colocadas e onte a impresión, cando chegamos aquí ao cementerio, foi ver eso todo destrozado. Meu tío, o irmán de miña nai, pois quedouse moi impresionado, en estado de shock, a saber todo tal como estaba, sí. Aquí está a miña irmá, que hai un mes que se enterrou. Iso, cando cheguei aquí, foi hoxe que veo a miña sobrinha, cando soupemos, que cando veran aquí, pois veo a miña sobrinha, claro. Tranquilo, tranquilo. Mari Carmen, estamos aquí onde a tumba dun cativo pequeniño. Morreu de accidente dun trator. Sí? Sí, de 4 anos. E dicías que neste caso a familia trouxera un xoguete. Claro, a mãe e mala filla. A mãe e mala filla trouxeronlle un xoguetiño aí, romperonlle todo, que precisamente lle limpou a nai, e choraba aquí como unha perdida, destrozaronlle plantas e destrozaronlle todo. Romperon un coche dun pequeno que morreu que tiña 4 aniños e son xoguetes que foron del. Quero dicir, eso é valor sentimental, un xoguete que che fai nada. O pobre faleceu un 23 de abril do 2009. Claro. E, pois, estaría de aniversario, trouxolle uns xoguetes que sería porque xogaba el e tamén deron en destrozalo. En destrozalo. As autoridades apostan porque se trata de xente moza e tamén advertiron as pegadas que deixaron as rodas dunha motocicleta na entrada do cemiterio. O que está claro é que os veciños o que nos transmiten é que non entenden o propósito de todo isto. Destrozaron todo e fanche revivir cousas que non deberían. Esta xente está intentando descansar en paz e non as deixa. Se fora a un sitio con intención de roubar algo, pero que o que viñeron foi a estragar todo. A estragar completamente? Exactamente. Porque que sacan de aquí? Absolutamente nada. Nada, non sacan nada. Porque además se fora a decir, pois levan algo, pero é que non levaron nada, destrozarono todo. Claro, non, é que isto non ten sentido. Porque, a ver, en que mundo estamos para vir profanar un cementerio? Para facer mal, demais. Gostaríame facerlle unha pregunta ás persoas que fixeron eso. Cal é o motivo? E que reflexionen, que consulten con súa almohada. Tú pensabas que aquí que estaban tranquilos e resulta que nin aquí se pode estar. Os 15, tío.